Comezamos? Vale. Para dar prazo á próxima ponencia e derradeira do día, temos o prazer de presentar a Marta Pérez Pereiro, profesora titular no Departamento de Ciencias da Comunicación da USC e integrante do Grupo de Estudos Audiovisuais, o GEA, e do Centro de Estudos Feministas e de Xénero, o CIFEX. Tamén temos a Cibrán Tenreiro Uzal, profesora axudante doutor da Facultade de Ciencias da Comunicación da USC e persoal investigador do GEA. E, por último, contamos tamén con Pablo Calviño Tato, persoal investigador predoutoral do GEA e doutorando do Departamento de Ciencias de Comunicación da USC. Ambos os tres tamén son colaboradores do proxecto LexCap. Nesta intervención van a abordar a perspectiva de xénero e igualdade tras a lei audiovisual, un tema que están a traballar en profundidade no marco do proxecto LexCap, centrando o seu estudo na intersección entre variables como orzamento, lingua e xénero, unha reflexión que é imprescindible para avanzar cara a unha industria audiovisual máis inclusiva e equitativa. Sí? Bueno, moitas grazas, Inés. Efectivamente, os tres formamos parte dentro do proxecto dun grupo no que decidimos analizar a tres variables de forma conxunta, que son lingua, entendendo por linguas minorizadas, xénero e baixo orzamento, para poder responder a unha hipótese que ten que ver coas posibilidades reais das mulleres para facer audiovisual coa mesma dotación económica que os seus compañeiros. É unha idea que despois vai ratificar a parte de investigación que fixo Cibrán, pero hai unha relación moi directa, histórica, entre o cinema feito por mulleres e o baixo orzamento. E veremos como sistemas de axudas van ou non relacionar estas dúas cuestións. Tamén a cuestión da lingua inicialmente non estaba na nosa misión desta tarde falar da lingua, pero aquí a traemos, e como tampouco estaba dentro do programa a cuestión do galego, pois vamos a aproveitar tamén para falar, xa que se falou do caso catalán e do caso vasco, pois nos falaremos do caso galego, vale? Entón, bueno, eso, perdón, lo sentimos, vamos falar da lei unha vez máis, vamos a ler aquí cousas un pouco densas, pero, bueno, como somos tres, faise máis agradable. Non que os demais o fixeran desagradable, oh, Dios mío, ya empezamos. Bien, vamos a ler. Nada, bueno, como forma parte deste proxecto, pois decidimos ver como se incluía a perspectiva de xénero na Lei 13/2022 e vimos que hai tres elementos que aparecen na lei ao longo de todo o seu articulado e que, de alguna maneira, responden a un tipo de visión feminista non transversal, pois un pouquiño capitalista, porque só pensa na verticalidade, é dicir, de romper o teito de cristal e conseguir o mesmo, pero non pensa de forma, por exemplo, interseccional nin transversalmente. Entón, vamos ir vendo un pouquiño de que fala esta lei. En primeiro lugar, fala da idea, xa está no preámbulo, de desenvolver unha imaxe igualitaria e eliminar o sexismo por medio da autorregulación. Unha vez máis, ao longo de toda esta xornada, volvemos á cuestión da autorregulación como un problema. Xa o profesor Castelló dixo ao inicio da mañá e foise repetindo ao longo de toda a xornada que a cuestión da autorregulación non deixa de ser un wishful thinking porque os propios medios non van asumir as súas responsabilidades nunha batalla cruenta pola audiencia. A imaxe igualitaria nos medios, falouse aquí xa tamén dos dous programas en prime time, esa guerra de señores que non deixa de demostrar continuamente que se o deixan nas mans das propias cadeas de televisión non conseguimos esa imaxe igualitaria. Non fai falta que aluda directamente, pero sí que vou facer a un programa que hai unhas formigas de peluche e non sei que.
En segundo lugar, o segundo elemento, a segunda perspectiva que presenta a lei arredor do xénero é a idea de promover a inclusión das mulleres nos postos de liderado, tanto nos órganos de administración das propias empresas como nos propios proxectos, ademais de proporcionar formación específica. Entonces, vemos que ao longo do articulado temos a idea de, está no artigo 37, por citalo concretamente, se fala de fomentar la igualdad efectiva entre hombres y mujeres en el sector audiovisual mediante acciones de apoyo a la formación y promoción profesional de las mujeres y difusión de las obras audiovisuales dirigidas o creadas exclusivamente por mujeres. A ver, non é un artigo moi preciso no que atinxe a formación, que formación, para qué, é dicir, é unha especie de idea que se pode aplicar a calquera, pois que todas no ámbito audiovisual temos que formarnos. E, en segundo lugar, esta idea de difusión das obras audiovisuais. Fala de difusión tamén dunha forma moi vaga, moi etérea, non fala nin de distribución, non fala de exhibición, e, polo tanto, unha vez máis, con esta lei vemos que cae nunha vaguidade pola que ou ben se poden filtrar, podemos filtrarnos nos ocos, ou ben non hai entrada. E, en terceiro lugar, a idea de que non fala de promover a produción, que é o primeiro elemento no que atopamos un problema, senón simplemente da idea de difusión. E, en terceiro lugar, e aquí si entra a cuestión da produción, promover a produción de obras dirixidas ou producidas por mulleres. Poñemos aquí que isto está fora do articulado da lei, porque na lei esta idea da produción está desenvolvida na disposición adicional terceira dedicada a medidas para favorecer a produción audiovisual realizada por mulleres. Nas leis, as disposicións adicionais, despois, ao non estar formando parte do articulado, non van regular, simplemente son un desexo de. Entonces, como queda nesa posición tan vaga, o que decidimos foi revisar o resto de normativa que existe sobre cinema e audiovisual previa. É dicir, que nos partimos dunha premisa xa que non vamos cumplir o que dicimos no título da nosa comunicación. Non vamos a analizar o que pasa trala lei audiovisual, senón vamos ver previamente e vamos ver, sobre todo na parte que realizou Cibran, os datos de transformación progresiva entre 2019 e 2022. E estes datos, 2023, este dato destes 5 anos derivan do que está recollido na Lei 55/2007, que tamén se mencionou aquí en algunha ocasión, do cine. Nesta lei, se establecen medidas de fomento da igualdade de xénero no ámbito da creación, de forma, está xa recollido de unha forma un pouquiño máis explícita. No preámbulo falase de respeto á igualdade de xénero e na lei se materializa no artigo 19, que é unha disposición xeral que di: establecerá medidas de fomento de igualdade de género en el ámbito de la creación cinematográfica e audiovisual. Fomento, unha vez máis, é unha idea un pouco imprecisa, pero despois veremos que no sistema de axudas sí que hai un desenvolvemento maior desta idea do fomento. En calquera caso, esta idea do fomento tamén ven xa cunha trampa. E a trampa é que no propio articulado da lei, sabedes que esta lei regula as axudas do ICA, do Instituto da Cinematografía e das Artes Audiovisuais, e hai dous tipos de axudas. A maioría viñestes a clase de produción e sabedes que sufristes a idea das axudas xerais e das axudas selectivas. As axudas xerais son para producións, non se fala especificamente de orzamento, pero para producións de maior vocación comercial, e as selectivas son para proxectos máis difíciles, tanto para producir como para distribuir. Cando no articulado da lei se aterriza un pouco a idea do fomento da igualdade, como se vai concretar, vemos que só se fai explícita no caso das axudas selectivas.
No artigo 35, de feito, dice: se valorará que el proyecto aplique medidas de igualdad de género en las actividades creativas de dirección e guión. Por que non aparece nas axudas xerais? Bueno, pois nos entendemos que xa hai, como decía ao inicio desta comunicación, desta ponencia, que xa hai un nesgo de xénero implícito no propio articulado das leis e que relaciona a produción feita por mulleres e feita por mulleres desde dirección e guión, non contempla as outras tarefas profesionais, pénsase desde a produción de baixo orzamento, é dicir, equipara de forma casi directa o cine dirixido e producido por mulleres a películas de baixo orzamento e non a películas de vocación comercial ou blockbusters ou producións máis mainstream, non? Entón, aquí nos xa vimos que hai como un nesgo que despois veremos se cos datos se completa ou se... Vale, perfecto. Bueno, pois nada, como xa levo os 10 minutos e sabíamos que isto iba a suceder, simplemente menciono que nas convocatorias das axudas, tanto nas xerais como nas selectivas, si se opera unha pequena corrección, vale? Pero é moi pequena. Fixadevos que no sistema de puntos, tanto das xerais como das selectivas, o equipo feito por mulleres conta 8 de 100 puntos, é dicir, un 8%, si ten dirección, 3 puntos, guionista, 2 puntos, producción executiva, e ata 3 puntos, e máis do 40% das xefaturas son de mulleres, vale? E despois hai tamén unha progresiva reserva de orzamento para producións dirixidas por mulleres, vale? De novo, a idea un pouco de teito e non de transversalidade ou de pensar en como reequilibrar máis alá da formación aquelas profesións máis masculinizadas ou máis feminizadas no ámbito cinematográfico, non? Entonces, veremos que esta reserva de orzamento chega ao 35% nas xerais, ao 40% nas selectivas, e na próxima lei do audiovisual, na próxima lei do cine e da cultura audiovisual, que o texto se empezou a mover en xuño deste ano, van a aparecer estas ideas. Acabo xa dicindo, a miña parte, que se ven a protección de xénero, a produción de mulleres está bastante desenvolvida, a protección das linguas cooficiais, das linguas minorizadas do Estado en xeral, foi baixando desde as leis anteriores ata as máis recentes. Ben, eu vou facer un pequeniño repaso pola presenza do xénero na legislación audiovisual galega e o primeiro que cabe subliñar, que tamén é en si mesmo, aínda que non é o motivo polo que estamos aquí hoxe, motivo para debate, é que temos unha lei vixente con modificacións que explicaré a continuación do 1999. É unha lei, ademais, creada fundamentalmente para desenvolver a distribución competencial que establecía tanto a Constitución española como, consecuentemente, o Estatuto de Autonomía no seu título segundo. E que está amparada tamén na Directiva de 89, a Directiva de Televisión Sen Fronteiras. Pois ben, no que ten a ver coa perspectiva de xénero, ou en rigor, por citar o literal da lei, ademais en singular, a igualdade entre o home e a muller, temos que remitirnos ao artigo 4, relativo aos principios xerais da actividade audiovisual, e o artigo no que se recolle, ademais, outras cuestións como a protección da mocidade da infancia, por fiar un pouco que comentou o compañeiro Óscar. Por nese mesmo artigo, no apartado E, menciónase a obriga de respeto e promoción dos valores de igualdade e non discriminación por razón de raza, sexo, nacemento, religión, opinión e calquera outra condición ou circunstancia. Penso que debe estar aí, non? Sí. Por tanto, unha primeira mención ao sexo, que non ao xénero, e que ademais aparece subsumida nunha ristra, como vedes, de outras condicións ou circunstancias que non deben ser obxecto de discriminación. Ademais, no apartado G, recollese explícitamente a promoción de valores que persigan a igualdade entre home e a muller, así como a defensa do respecto á súa identidade e imaxe. E isto último, o de identidade e imaxe, é relevante porque remite a cuestións de representación e non garantías de acceso, a autoría ou a produción, que é un trazo característico da legislación audiovisual no que ten a ver co xénero ata aí ben pouco.
Ademais, mesmo na escolla terminolóxica podedes ver que é unha norma moi lonxe do paradigma que inaugurou no caso, no contexto xurídico do Estado español, a Lei Orgánica 3/2007 de Igualdade Efectiva de Homes e Mulleres. Por tanto, podemos dicir que entre 1999 e 2011, e veredes porque agora digo 2011, a perspectiva de xénero na legislación audiovisual galega é prácticamente inexistente. Que ocorre no 2011? Que se aproba a Lei 9/2011 de 9 de novembro dos Medios Públicos de Comunicación Audiovisual de Galicia, que en sí mesmo, para regular os medios públicos, nun dos seus principios inspiradores e alcance, incorpora a cuestión da perspectiva de xénero. Sí. Como vemos aí, o literal é a promoción activa de igualdade entre homes e mulleres, que inclúe a igualdade de trato de oportunidades, o respeto á diversidade e á diferenza, a integración da perspectiva de xénero, fomento de accións positivas e uso da linguaxe non sexista. Polo tanto, vedes que pasan 12 anos, a perspectiva é outra, hai un compromiso explícito coa linguaxe non sexista, coa integración da perspectiva de xénero, e malia que se concretara hai un imperativo de promoción activa da igualdade entre homes e mulleres. Estás a xerar unha fenda, polo tanto, entre a perspectiva do 99 e a perspectiva do 2011, que o que fai o legislador para suturar é copiar e pegar, porque vía a disposición derradeira terceira desta lei do 2011, os principios inspiradores do artigo 4 que regulan os medios públicos convértense nos principios xerais da actividade audiovisual en Galicia. Ese é o fito, o momento que nos permite marcar a inclusión da perspectiva de xénero como tal na legislación audiovisual galega. E por ir un chisquiño máis alá, facer un pequenísimo repaso do polémico anteproxecto de lei de servizo dos medios públicos. Comentou antes algo respecto Soliña, que, bueno, como sabedes, ao respecto de outras cuestións, abre a porta un maior control gubernamental dos medios, e que iso for posible no caso galego, a posibilidade de emisións en lingua castelán, e mesmo fai desaparecer un apartado do artigo 5º que garantía a non posibilidade de privatización dos servizos informativos. Bueno, que ocorre coa perspectiva de xénero? Hai no artigo 4 unha definición xeral de que unha das obrigas do servizo público, a súa misión, que nos termos nos que fala, é difundir programas, contidos e servizos que fomenten o principio de igualdade, con particular atención á igualdade entre mulleres e homes, pero quizáis o máis relevante para observar un cambio de paradigma sexa atendermos o artigo 13, relativo ao principio de respecto á dignidade humana e os valores constitucionais e estatutarios. Vou non ler literal, tedelo na pantalla. Inclúe a non discriminación das persoas por razón de idade, sexo, discapacidade, orientación sexual, identidade de xénero, expresión de xénero, raza, color, orixe étnico e social, características sexuais ou xenéticas, lingua, etc. Creemos que é unha importante novidade, dado que sería a primeira vez que un texto legal, neste caso un anteproxecto non está aprobado, pero regulador da actividade audiovisual galega incorporar no relativo xénero non só a cuestión da igualdade entre homes e mulleres, en plural ademais, senón a obriga de non discriminación por motivos de orientación sexual, identidade de xénero, expresión de xénero, etc. Por tanto, dase unha tímida transición cara a un paradigma que podemos denominar interseccional, se queredes, e que está por ver como se articularía na praxe, sabendo ademais como sabemos como adoitan funcionar estas cousas. Hai tamén outras mencións relativas a algúns órganos que contempla a propia lei, pero ímolas pasar por alto por cuestións de tempo. E un breve repaso ás convocatorias irmás das convocatorias do ICA, que son no caso galego as convocatorias da Axencia Galega das Industrias Culturais, a AGADIC. Analizamos o período 19-2023, tanto nas axudas de talento como nas axudas de produción e coproducción. No caso das axudas de talento, que inclúen, entre outras, axudas para a subvención á escrita individual de guión, para a realización de proxectos de curtametraxes ou longametraxes de realizadoras que non teñan máis de 2 filmes cualificados para a explotación comercial, non hai ningunha mención ao xénero, non se barema, non se contempla a presenza de mulleres como un criterio nin na presenza de equipos artísticos, nin técnicos, nin na dirección, e moito menos se establecen cotas nin intensidades de financiamento. Por tanto, non aparece, non se contempla para a concesión das axudas de talento. No que ten que ver coas axudas de produción e coproducción, quizáis un chisco complexo entender o sistema. Hai varias modalidades que, para entendermos, se dividen entre as longametraxes de ficción e animación, as longametraxes documentais, as curtametraxes e as longametraxes e outros audiovisuais preparados para emisión por televisión. Bueno, divídense en diferentes categorías, e para que vexades un pouco as diferentes porcentaxes, o peso porcentual que ten o valor que se lle dá a presenza de mulleres nos equipos, tomando como referencia o ano 2019, porque as convocatorias de 2019, 20 e 21 son prácticamente idénticas. No caso das longametraxes de ficción e animación, incluídas as destinadas a ser emitidas por televisión, dun máximo de 150 puntos que poden acabar os proxectos que se presentan, outórganse un
únicamente 2 puntos por dirección a cargo dunha muller e outros 2 puntos por unha porcentaxe de mulleres maior ao 50% na equipa creativa, excluída xa a dirección. Por tanto, 4 puntos de 150 que serían un 2,5% aproximadamente. No caso dos proxectos presentados nas modalidades de documental, outórganse, creo que o teño aquí, non. Sí. Outórganse de novo 2 puntos por dirección a cargo dunha muller, 2 puntos por presenza de máis de 50% de mulleres en equipo creativo excluído de dirección, 4 puntos de 130, é dicir, un 3%. E incluso, ainda que non estamos analizando a cuestión das curtametraxes, pero se nos metemos nelas, vemos que a porcentaxe final é de 6,15% de presenza no baremo. Polo tanto, 2,5, 3 e 6,15% que está aínda moi por debaixo da baremación que se fai no caso das axudas do ICA, que está alrededor dun 8%. Podemos decir, polo tanto, que o caso galego vai por detrás. Que ocorre? Que, malia que vos dicía que as convocatorias do 22 e do 21 son idénticas á convocatoria do 2019, hai algúns cambios que se introducen, e remato xa con isto, nas convocatorias do 22 e do 23. Os cambios nas puntaxes son apenas significativos, hai outras cuestións relativas a garantías documentais, pero sen dúbida a cuestión máis relevante é a introdución do concepto de obra difícil, que aparece regulada por ese Real Decreto 1090/2020 que podedes ler na pantalla. A consideración de obra difícil fai que se produza un incremento na intensidade das axudas e, por tanto, sobre o importe total subvencionable podese subvencionar unha maior cantidade do orzamento. Para que vos fagades unha idea, consideranse obras difíciles as obras en versión original en galega, as obras dirixidas por unha persoa que non teña codirixido máis de 2 longametraxes cualificadas pola explotación comercial, e entre elas aparece, anos 22 e 23, as obras audiovisuais dirixidas exclusivamente por directoras, que poderán recibir axudas públicas de até o 75% do importe subvencionable. Por tanto, creemos que este é o cambio máis significativo. Se comprobamos a evolución das convocatorias destes 5 anos, porque se establece por primeira vez un criterio transversal de protección das autorías de mulleres con repercusión directa nun financiamento diferencial. Bueno, deixo aquí pola miña banda para que Cibran poida expor os datos. Bueno, nada, pois coa vontade de explorar un pouco na liña do que foron explicando agora Marta e Pablo, pois a maneira na que as variables de xénero, pero tamén de lingua e de baixo orzamento son abordadas pola legislación, pero tamén polas políticas que emanan desta, pois o que fixemos foi unha análise deses trazos nos filmes financiados polas axudas do ICA, tanto as selectivas como as xerais, no período de 2019 a 2023. Antes de entrar a falar dos datos, sí que queríamos apuntar que, bueno, que a análise ten pois unha serie de eivas que quizáis hai que ter en conta para matizar as conclusións que poidan sair, non? Por unha banda, bueno, neste lustro, pois, veo a pandemia, o cal podería alterar as cifras respecto ao que sería un desenvolvemento, entre comiñas, normal, non? Do que podería ter pasado. E pola outra, os datos referentes á lingua poden ser imprecisos, non? Porque a documentación das convocatorias de ICA recolle explícitamente, na maioría delas, o orzamento que se presupón á película, non? O declarado, vamos, e a persoa que está a cargo ou persoas que están a cargo da dirección. Pero non recolle a lingua. Polo que no noso caso, para buscar cal é a lingua destas producións, como non tivemos a capacidade de velas todas, non? Ni moito menos, pois recollimos ou do propio catálogo de estreas do ICA ou de IMDB. Pero nese sentido, especialmente a última convocatoria, que é de 2023, pois ainda temos moitas películas sen datos porque ainda están sen estrear, non? Entón, pois iso. Obviamos tamén nesta análise os filmes de animación por considerar que poden ter varias versións orixinais simultáneas, pois como pode suceder no caso dunha película galega como Unicorn Wars, que se estrea simultáneamente en galego, castelán e mesmo inglés, non? Con versións diferentes. Pero con todo, máis aló diso, sí que permite observar como esa vontade de fomentar a igualdade entre homes e mulleres que está presente na lei, non? Se procura pois dunha forma activa a través do financiamento público. Entón, podemos ver en liñas xerais, xa na gráfica que tedes na pantalla, pois como esa ampliación que mencionaba Marta da reserva de orzamento para filmes dirixidos por mulleres pois ten un efecto positivo nesa presenza de filmes dirixidos ou, bueno, no noso caso, nesta estatística tamén codirixidos, pero xa advertimos que é un caso moi pouco frecuente, normalmente 0, 1 ou 2 películas en cada convocatoria, non?
Se ven en 2023, se observa un lixeiro descenso, vemos que desde 2019, cando ainda non se aplicaban esas cotas mínimas, o aumento é significativo. Estamos de preto dun 20% a máis ben preto dun 40% no caso das xerais, no caso das selectivas a subida é menor, pero tamén significativa. Aínda así, vendo estas dúas liñas, a azul son as selectivas e a laranxa son as xerais, xa podemos ver a propia diferenza entre as dúas liñas de axudas, que parece indicar o mesmo que apuntaba Marta inicialmente, que é que o cine dirixido por mulleres ten máis espazo nos ámbitos máis afastados do cinema comercial, algo que xa ten sido sinalado moitas veces na propia tradición dos estudos feministas do cinema. Polo tanto, podemos tirar máis ou menos a conclusión de que as películas dirixidas por mulleres manexan orzamentos máis pequenos. E por iso, quizáis, parece reforzado polas propias convocatorias que reservan unha cota maior para as mulleres nas axudas selectivas. Para afondar nesta cuestión, o que fixemos é empregar o criterio que está nos convenios colectivos do audiovisual en España, que fala como obras de baixo orzamento aquelas cun orzamento menor a 750.000 euros. As obras que reciben as axudas xerais, non por norma, pero están todas por riba dese orzamento. Non son obras de baixo orzamento. En cambio, nas selectivas hai algunhas por debaixo e algunhas por riba do umbral. E quixemos observar, entón, cantas destas obras dirixidas por mulleres se ubican no cinema máis barato, por dicirlo de alguma maneira. Entón, isto é o que podemos ver nesa liña laranxa. Entón, a gran maioría, dentro das axudas selectivas, dos filmes dirixidos por mulleres atópanse nesa franxa do baixo orzamento, coa excepción de 2021, onde hai un reparto máis ou menos 50-50. Entón, parece que esa hipótese coa que contábamos inicialmente se vai confirmando pola maneira na que estas axudas se reparten. Pero, igual que analizamos esa presenza de mulleres directoras nunha política levada a cabo polo Goberno do Estado neste período, tamén quixemos ver como se podía relacionar coa cuestión da diversidade lingüística. Para isto, antes de entrar outra vez a debullar os datos, atopámonos con a dificultade que é como ter en conta esa existencia cada vez máis frecuente, que vai na liña de cousas que comentaron Aina, Catixa ou mesmo Deril pola mañá, esa presenza cada vez máis frecuente de filmes nos que se emprega máis dunha lingua. Nese sentido, decidimos empregar inicialmente o criterio de presenza de linguas, coa vontade de que quede constancia do uso desas linguas cooficiais en España, mesmo se é en filmes nos que se emprega outra lingua, que habitualmente vai ser o castelán. Digo habitualmente porque o castelán é, en xeral, a lingua dominante neste contexto. Entón, nesta diapositiva o que vemos é, separado en función de si son as axudas xerais ou as axudas selectivas, esa presenza de linguas diferentes do castelán, que a que vemos como non español nas selectivas, é a liña azul que está enriba de todo, non español nas xerais, que é a liña verde, e logo as que se centran xa dentro desas linguas distintas do español, naquelas que son as propias linguas cooficiais do Estado español. Entón, o que vemos é, ou podemos ver en certa maneira, como vai habendo menos obras tamén exclusivamente en español, e como tamén a diversidade lingüística é maior nas axudas selectivas e, polo tanto, tamén normalmente en obras de menor orzamento. Sen que haxa unha tendencia tan clara, tan directa, dunha consolidación á alza, iso sí que parece que a cantidade de obras exclusivamente en castelán é menor. Faltaría ver un pouco por que se dá isto. Poderíamos falar quizáis dunha posible normalización da representación desas realidades plurilingües, Pero, dentro desa diversidade, ademais das linguas cooficiais, é significativa, aínda que non este aquí pormenorizada, a presenza de idiomas como o inglés, o francés, o árabe ou o portugués. Entrando en detalle a presencia de galego, castellán e éuscaro, podemos apreciar varias cuestións relevantes. Unha é que o catalán ten unha presenza significativamente máis consolidada que o galego e o éuscaro, isto apreciase tanto nas xerais como nas selectivas, podría ter que ver quizáis co maior número de falantes desta lingua ou coa fortaleza da súa industria audiovisual. O galego, como podemos ver tamén, é a liña verde abaixo de todo, está prácticamente ausente das axudas xerais, e ao longo deste período só houve un filme que incluíse lingua galega que recibise unha das axudas xerais, e foi As Bestas, que tamén foi unha película recibida con certa controversia dentro do territorio galego. E en dous exercicios, o éuscaro ten lixeiramente máis presenza nas axudas xerais que nas axudas selectivas, o cal é unha cousa tamén peculiar.
Con todo, estas cifras falan da presenza destas linguas nas películas, pero pode ser nunha situación, nunha posición minoritaria, non? No caso de irmonos a linguas filmadas exclusivamente en linguas cooficiais, as porcentaxes diminúen moito, non? Entón vemos como ese galego nas Xerais desaparece xa completamente, porque as bestas non está só en galego, como, pois iso, nas convocatorias de 2019 e 2020 non hai ningún filme exclusivamente en catalán, etcétera, etcétera. Por lo tanto, semella posible afirmar en xeral que hai unha certa correlación entre linguas non hexemónicas e baixo orzamento, porque estas atopan, como dicíamos, un espazo moito maior nas axudas selectivas. Con todo, dentro desta liña hai filmes que están tanto por debaixo como por enriba do citado umbral de 750.000 euros e a súa relación coas linguas é irregular. Xa empezan a aparecer unhas tendencias un pouco máis desordenadas. Ao ser a cantidade de filmes financiados cada ano nestas linguas moi pequena, ás veces 2 ou 3 filmes poden alterar a tendencia e, por exemplo, vemos que en 2022 o 100% dos filmes en euskera que levaron unha axuda eran de baixo orzamento, pero baixaron o ano 50 ao ano seguinte, non? Ou no caso do galego vemos un salto do 60% en 2020 ao 0% en 2021. Isto é porque son moi poucas películas, por iso se dá esta cuestión, non? Se buscamos, volvendo á cuestión inicial, a correlación entre linguas non hexemónicas e xénero, a gráfica é ainda máis caótica, isto xa non hai moi ben quen poida sacar unha conclusión desta gráfica, por outra parte quizáis é a máis bonita de todas, non sei. En fin, as 3 linguas teñen exercicios nos que as películas dirixidas por mulleres representan o 100% das películas financiadas, pero tamén outros nos que representan o 0%. Por eso nos pareceu pertinente, xa case para rematar, botar as contas disto con cantidades máis grandes e facelo co acumulado nestes 5 anos. Entón, os 5 exercicios no total nas axudas xerais financiaron 20 filmes con linguas cooficiais, dos cales 7 tiveron unha muller na dirección. No caso das selectivas, financiáronse moitos máis filmes en linguas cooficiais, foron 62, dos cales un pouco máis da metade foron dirixidos por mulleres, outra vez vemos esa maior presenza das mulleres nas selectivas, e tamén aproximadamente a metade foron de baixo orzamento. E deste xeito podemos ver as porcentaxes, non? Por lo tanto, preto do 50% dos filmes en linguas cooficiais financiados polo ICA foron dirixidos por mulleres e algo máis dun terzo foron de baixo orzamento. Pero a presenza destas dúas variables é significativamente maior no caso do catalán e algo máis baixa no caso galego. E para entender mellor estas cifras, o que fixemos foi tamén tomar aquí esas porcentaxes xerais de presenza de mulleres na dirección no baixo orzamento, como se observa na columna da dereita. Entón, nese sentido, vemos como o conxunto de filmes en linguas cooficiais ten unha presenza de mulleres directoras e de baixo orzamento máis de 5 puntos por riba da media. Se temos aí ese 42%, 31%, o que temos é como no total, respecto ás linguas cooficiais, estaríamos nun 48% e nun 36%. Entón, sí que parece máis ou menos que hai unha diferenza significativa que relaciona esa variable das linguas non hexemónicas coa variable xénero e coa variable de baixo orzamento. A peculiaridade é iso, que no caso do galego non se dá, con esa peculiaridade que os filmes en galego parecen ter unha presenza especialmente notable no rango de maior orzamento, pero dentro das axudas selectivas. Entón xa empeza a volverse unha cuestión algo complexa que teremos que analizar en máis profundidade para ver por que pode ser que se dea. En calquera caso, iso. No caso da igualdade de xénero parece sinxelo conectar isto con esa presenza nas convocatorias desas cotas, que parece que empuxan unhas tendencias á alza da presenza de mulleres, e no caso da lingua, como non hai unha protección que se aprecie nas convocatorias, teríamos que traballar con outras variables que poidan explicarlo, e para as que se vos ocorre alguna, estamos abertos tamén a escoitalas pola vosa parte. Nada máis. Hola, yo antes de nada sí tengo que darle la razón a Marta que la fórmula tripartita funciona mucho más, vamos, hay que instaurarla como tal.
Farían falta as dúas formigas das que falaches, pero bueno. Yo tendría dos preguntas. La primera, como creo que soy la persona más vetusta de la sala, pues yo todavía he conocido esa categoría en el cine que era la secretaria de rodaje, ni siquiera el script. Secretaria, era un puesto únicamente femenino, y recuerdo cuando empezó a ver, y era sorprendente, ¿no? Esas personas de género masculino que se dedicaban a la secretaría de rodaje. Y eso me lleva a una cuestión que habéis tratado que me parece muy interesante, y es, primero, se ha favorecido el hecho de que las mujeres dirijan. Perfecto, dirigen, ¿vale? Y entonces hay una mejora, digamos, en las películas, ¿no? En los porcentajes. Bien. Y después se ha metido también un porcentaje, unos puntos residuales totalmente, prácticamente imperceptibles en el cómputo general del equipo. Ahora bien, no se hace distinción en el equipo. Quiero decir, ¿cuántas mujeres guionistas hay y cuántas directores de fotografía? Bien, directoras de fotografía. Ya me han salido directores de fotografía, porque es que es un puesto tan masculinizado como fue Filmin. Y ahí sí que me gustaría que me dijerais, porque es una cuestión, ¿cómo lo haríais vosotros? Y en segundo lugar, me ha encantado, y no lo conocía, tengo que reconocerlo, lo del tema de la obra difícil, porque cuando uno va al médico y le dice en su caso es difícil, se echa a temblar, ¿no? Pero obra difícil, ¿no? Y si esa denominación, lejos de ser una etiqueta de ayuda, puede convertirse en un estigma. Vale, sobre a primeira, bueno, primeiro, perdón, porque realmente, bueno, isto o meu alumnado xa o sabe, continuamente pasan estas cousas. Pero sobre a primeira das cuestións, si hai nas convocatorias do ICA, si hai unha precisión das xefaturas. Non son todas. De feito, aparecen eso, dirección de foto, dirección de son, bueno, pues, e exclúense, por exemplo, maquillaxe, peluquería, dirección de arte sigue aparecendo. Poderíamos buscalas máis concretamente, pero sí que aí hai unha matización dese tipo de profesións máis masculinizadas. Entón, a min hai dúas cousas bueno, tres cousas que me parecen problemáticas. Primeira, non se trata solo de que accedan mulleres a profesións máis masculinizadas, está moi ben, pero tamén debe darse o movimento á inversa, é dicir, profesións máis feminizadas que tamén as fagan homes. Por exemplo, a idea da script, o alumnado que teño aquí sabe perfectamente que na bibliografía da materia siguen falándose da script, non? O sea, ata o ano 2008 sigue falándose vamos, é unha cousa bastante chamativa, non? E, en segundo lugar, esta idea de como se pode trampear isto e como moitos produtores o que fan é buscar eses cargos, non? E decir, bueno, pues esta película metemos ya a directora de fotografía. Hai directoras de fotografía que nestes momentos traballan moitísimo, aquí Lucía Catoira Pan, por exemplo, e hai directores homes de fotografía que estaban traballando en producións medianas e que nestes momentos teñen problemas para conseguir traballo. Entonces, tampouco sei se o sistema de cuotas, se a produción fai a trampa, non? É dicir, vai servir para moito, non? E entón, bueno, pois aí hai un problema que o produtor medio un pouco listillo o que fai é meterse nas cotas. Que pasa? Que neste tipo de convocatorias tamén é moi difícil sair do sistema de cotas, que é discriminación positiva, porque senón vámonos a tendencia é a non incluílas en absoluto. Entón, bueno, é difícil, eu por iso tamén decía que, ademais, se incorpora só para estas axudas idea da directora e da guionista, e me parece un sistema como moi vertical de entender o cine, cando o cine é un sistema profesional que ten que funcionar horizontalmente e que así o fai, ademais, nas producións de baixo orzamento. É dicir, que sí que hai que poñer os roles, pero que se pode traballar de forma moi diferente. Entón, solucións para isto é complicado, pero sí que eu penso que o sistema de axudas debería pedir como máis detalle de como se asignan estes roles, porque
se o que vai servir é para facer checks, tampouco está funcionando. Agora ben, tamén son 8 de 100 puntos. Si vamos a rascar os puntiños, ao final sempre nos interesa, pero, bueno, que hai que darlle unha volta, e é complicado. Sí, ao respecto disto da obra difícil, iso é un Real Decreto 2020 que modifica outro Real Decreto 2015 que a súa vez desenvolve o que establece a Lei do Cine 55/2007 e que se desenvolve en función dunha disposición da Unión Europea, é dicir, dai ben o termo en concreto. É certo que o termo é un pouco controvertido, non? De feito, ainda víamos na preparación da palestra un titular sensacionalista del Mundo que dicía algo así como «Las obras dirigidas por mujeres tendrán consideración de obra difícil». Non entendemos que se trata de difícil de sacar adiante, non? É un proxecto máis complexo e, por tanto, hai que discriminalo de maneira positiva para que teña maior probabilidade de que funcione. E dai ben. E, de feito, contémplase a mesma categoría, o mesmo criterio para a nova Lei do Cine. Seguramente, se sai adiante, o veremos na nova legislación. A ver, también a raíz de lo de la obra difícil, porque hemos estado investigando un poco la definición de documental. El documental está dentro de la obra difícil y el cine experimental y el cine documental de creación, que llega un momento en que es qué, porque empiezan a cambiar de nombres. No sé si habéis utilizado o en esa clasificación que habéis hecho de las ayudas selectivas y las ayudas generales, si también habéis distinguido entre las películas que son de ficción y las películas documentales, porque ese sesgo creo que también puede ser importante para saber si los porcentajes son tan altos o no, porque estamos hablando de obras documentales dirigidas por mujeres y no sé si habéis planteado esa cuestión. Sí, en este caso tenemos esos datos en bruto, pero no los hemos utilizado en estas estadísticas, pero en general, al haber utilizado la variable del presupuesto, documental y particularmente la categoría experimental dentro de las ayudas dedicadas se corresponden con las de menor presupuesto y tienen en general también una mayor presencia de mujeres directoras. Entonces, sí es una categoría de interés y seguramente las acabemos utilizando porque nuestra sensación, también al trazar la hipótesis, por simplificarla, utilizamos el presupuesto, pero es que va en la misma línea de conectar lo mismo que sucede en esa tradición de ciertas teóricas feministas del cine, que dicen que las mujeres han encontrado tradicionalmente un espacio más fértil y de más fácil acceso para la expresión, cuanto más han estado en la vanguardia o fuera del ámbito comercial, ¿no? Pues sigue sucediendo lo mismo y, en cierta manera, las propias ayudas las propias convocatorias alimentan que eso continúe siendo así. Bueno, eu quería preguntar, volvendo un pouco ao tema das subvencións, no caso desas posicións de traballo feminizadas, cal sería a vosa proposta para incluir a máis, digamos, bueno, polo que decíades antes, incluir a máis homes neses traballos, por exemplo? Bueno, a educación, básicamente. Empieza en las casas e sigue aquí. Pero, a ver, hai cambios, é dicir, por exemplo, as secretarías de produción xa empeza a haber homes tamén, pero se vos fixades, ademais, por exemplo, en películas de baixo orzamento, normalmente as obras difíciles están producidas por mulleres e hai esa asignación que ao final é social, non? De que as mulleres coidamos e os homes crean, non? Entonces, aí para que se produza un cambio de paradigma, eu penso que a formación que se dá, o sea, por exemplo, na lei e nas convocatorias se fala de formación para que as mulleres accedan a eses postos masculinizados. Pois eu creo que a formación debería tamén darse a inversa, é dicir, que porque se fagas unha labor de secretariado, pois non é menos
non es hombre, yo que sei, es que non sei como decir isto, porque realmente ao final é unha cuestión que o cine e as profesións de cine o que fan é beber de como está organizado o sistema profesional en todas as profesións, non? Entonces, pois, hai que traballar o educativo desde o inicio. E para min, dentro do que son as propias convocatorias, a cuestión de formación debería darse nos dous sentidos. Isto en certas ramas do feminismo é un pouco polémico, non? Porque decir, non, vamos a dedicarnos a formarnos tal, eu penso que hai que traballar dos dous lados, porque senón tampouco ten moito sentido. Sí, un comentario moi breve, que as cotas funcionan. É dicir, se comparas cos datos, as medidas directas de discriminación positiva, de intensificación de axudas, etc., e vémolo aquí, pero vémolo noutros moitísimos casos, implican unha presenza moito maior nos anos consecutivos, neste caso de mulleres a cargo de dirección ou do que se estableza. Despois xa pode funcionar pola súa conta, habería que velo, non? Pero as cotas son unha porta de entrada imprescindible. Final super breve, senón vémonos mañá na segunda sesión que comezará cunha mesa redonda sobre plataformas digitais a que vos convidamos a asistir a todos os presentes.